A campaña do 2020 chegou ao seu final nos viñedos. Despois dun ano con moitas complicacións, os viticultores tiveron que apurar a colleita para evitar as chuvias. As adegas cualifican o resultado de exitoso. Superouse a vendima do ano pasado, en torno a un 6% aproximadamente, co cal pois non son malos datos e sobre todo tendo en conta que as calidades que obtivemos desta vendima foron moi boas, non? Non só a nivel de producción, senón a nivel de proceso, pois está confirmando que esperamos ter unhas calidades moi boas, non? A calidade da uva é o resultado do gran traballo que realizaron os viticultores, que tiveron que vivir unha tempada moi exixente en cantos tratamentos para combater o mildio. E gracias a esa experiencia e bo facer dos viticultores tamén, pois poidemos salvar perfectamente unha colleita que xa digo, cas dificultades que estábamos tendo a nivel de condicións de mildio principalmente, pois que se antoxaba moi complicada, non? Finalmente o resultado pois, como dicen, pois foi moi bo. A exixencia dos viñedos nesta época é escasa. Por eso, moitos viticultores se aproveitan para realizar tarefas como limpar as vides e marcalas antes do comezo da poda. As adegas dedican esta etapa a realizar os estudos do chan. Xa empezamos a realizar moita análisis de solo para, pois un pouco prever todas aquelas correccións que mellor poideran ter necesidade de realizarse nos viñedos, non? En algún caso, pois pode ser en plantacións novas, por exemplo, cando se preparan os suelos, pois se tuvera necesidade de algún aporte, pois sería época idónea ahora para analizar o solo e facer un diagnóstico. As adegas tamén aproveitan esta época para realizar formación cos viticultores. Aínda que dada a situación actual de crise sanitaria, este ano está moi complicado. O consello dos expertos aos viticultores é que descansen e que repoñan forzas para o comezo da poda a finais de ano.